Boas, meu nome é Cibrán Isasi, eu son o director do documental Bogando, que ides ver agora, e decirvos que trata sobre o deporte das traíñas, que practicas en Galicia dende hai moitísimos anos, pero tamén trata sobre a xente que busca certos obxectivos con moitísimo esforzo, sen ningún rendimento económico. Este é un pouco a historia destes dous equipos de Ogrove e de Cabo de Cruz que están compitindo nunha liga profesional contra vascos e cántabros que cobran por facer este deporte. Esta situación, quizáis, para os nosos equipos é un pouco romántica, pero tamén é moi injusta. Nós, grabando o documental, no verán do 2006, descubrimos a maxia que ten este deporte, que quizáis o último da cornisa cantábrica. Atención! E, bueno, nosa afición nos ven da casa tamén, porque nosos tíos, os meus pais, xa eran mariñeiros. Entón, que facíamos de pequenos? En vez de ir moitas veces a xogar, pois ibas con eles e coller unha red ou levantar unhas nasas. E entonces que che facían? Nos poñían bogando. Os pequenos, veña, a ver, pero dous en cada remo, imagínate como eran. A muller quer que deixe, sempre me está metendo presión para que deixe isto, porque quer salir os fines de semana e tal. Pero é que eu levo xa tan metido dentro que é o vicio que teño. Non teño outro vicio. Benino, que é o especialista disso, di que hai que cargar a botella para despois ir vaciando durante o verán todo en cachiños. Se vacías moito, queda sin nada, non hai oxígeno para seguir. Apretando os dentes e o que des. O que des e... É unha sensación... A mí me gusta a sensación de cansancio. Debo ser máis soca, igual, sabes? A mí gustame poñer o corpo límite. As galiñas están no aliñeiro. Os animales salvajes sufren, móllense, pasan frío, lles meten un tirón ou un perdigonazo unha ala ou un sitio. Os polos que están no corral, eses nunca teñen ningún problema. Pero non teñen vida tampouco. Os outros viven, e viven en libertad. Eu, pois, empecé cando tiña 5 anos, non competindo, senón iba con meus tíos na chelana que tiñan para ir a pescar, pois íbamos os 4 irmáns, que somos 4, fíjate ti, pois tiñamos que coller entre dous, collíamos un remo e puñémonos a remar a ver que lado era o que viraba a quen. Nós juntámonos 4 e andábamos nun barco que se fan que se andaban a brebrechos nas rías, que chaman bucetas. Entre barrios, pois eu son do barrio do Campo, digamos, que é dali cerca do muelle. Pois hai outro barrio que chaman de Río, outro barrio que chaman Corviño. E entón, pois, o pique, non? Como cando xogas o partido de fútbol, nós contra vós e tal, pois,
empezamos a facer regatas de chalanas. O remo é a idiosincrasia que era da costa mariñeira, non? Todos sabemos a tradición que había no remo. Nós no Grove, concretamente, antes de existir o remo, quero dicir de banco oficio, desto das traíñas, había regatas de dornas. Facíanse sempre nas festas do Carme, facíanse as regatas de dornas. E bueno, hasta que chegamos un pouco a ser un pouco máis grandes, con 16, 17 anos, que foi cando apareceu a idea de fundar o Club de Remo. Empezouse despois un ano de invitar a algúns clubs de facer a regata de Trainera, Cabo de Cruz e algúns que viñan por aí, e a raíz deso, pois o Grove tamén dixo, porque o Grove non podemos ter remo, dedicarnos á traíña. Entón foron nun autobús cargado de xente a comprar unha trainera a Santander. E compraron unha trainera de segunda man. Íbamos por ali, entonces claro, cando a mellor non chegaban ou por non nos veren sempre ali quietos sin facer nada, nos collían e nos metían un pouquiño, non? Entonces, claro, a ti que era un orgullo enorme embarcar na traíña e dar 4 paladas, que non sabías meter o remo, pero bueno, ibas ali e pouco a pouco foste escollendo un pouquiño ese fío tal, che gustaba, xa tiñas de tradición, e mira, aquí estamos. En principio o remeiro fórmase moi pouco a pouco, é un deporte que exixe moito sacrificio e bueno, pois xa che digo, o principal é coller este deporte con ilusión e con ganas, senón pois é imposible que alguén perdure no remo. Moi poucos chegan a remar a traíña. Non porque sean malos, sean bons, sino porque moitos chegan a esa edade e din, que fago aquí? Levo no club toda a miña vida, desde os 9 anos, levo 2 anos sendo adestrador e desde sempre pois fui un remeiro do club. Fomos a Concha en bicicleta, fomos a ver a regata da Concha desde aquí en bicicleta e desde aí xa me enganchei. A primeira regata que foi levou o meu abuelo, aquí no Molle do Grove. E eso, gustoume e tal, despois fun aí con uns colegas, pois iba moito á praia que está ao lado do club. E un día, pois, aparecín por ali e gustoume e quedín. Eu cheguei tarde ao remo, non? Eu cheguei aos 30 anos, eu teño 39 anos. Cheguei tarde, bueno, cheguei tarde mal, non? Porque a min colleume os anos 80 con 14 anos e como diría Lurrit ou Albert Pla, estuve encamiñando, non? Moitos anos por o lado máis oscuro e salvaje da vida, o sea, que era un golfo, non? Eu son Jaime Silva, ou Silva Cuadrado. Formo parte deses dos irmáns, claro. Levamos xa bastante tempo remando, empezamos co club de rapaces. Nos axudamos, entre o mesmo irmán, pois axudamos non só a construílo socialmente, senón a facer os sementos do que hoxe é o club actual. Picar ali na terra para facer os pilares e todo eso. Eu empecé no club de Remomecos e non había nada. Empezamos construindo o club, facendo a cementación. Nas horas libres todo Dios, socios e empresas do Grove vinculadas, empezamos construindo unha entidade que queríamos que tiña que ser partir desa base, de ter algo que ofrecer a xuventud. Era un proxecto moi bonito, eu sentíame moi motivado porque chegaba de facer educación física, tiña toda unha ilusión, ese romanticismo de, vamos a traballar con isto. Eu sentíame tamén, porque non dicilo, agradecido, non, ao club que me dou unha oportunidade de cambiar de vida tamén. Parte dos remeiros, pois, xuntámonos entre nós e collemos noso club. Entón, xa non lle demos opción a nadie que se metera no medio e collemos noso club e fixemos nós máis ou menos o que nós víamos que facía falta. Continuar cos escolas deportivas e facer un proxecto máis a largo plazo. Esa xente, todos os piropos que se lle poda botar é pouco, por a Suso Chameiras, a Jaime, entendes, eses son institucións no remo, entendes, pouca xente o reconoce.
Eu dixo eu, porque son da Puebla, que fue un rival de toda a vida de Cabo de Cruz, esa xente ten un mérito impresionante. Nos fixemos un clube desde un principio, insistimos moito e a min me gustaba moito a idea e era moi bonita a idea, non? O sea, de que todos éramos o clube, todos formamos parte do clube, que non se romperan as cousas, que se cuidaran as cousas, que todos formamos parte dunha mesma cousa, dun mismo único ente, non? Que era o club, e que teñimos que defendelo e facer xente de club, digamos, xente que sentira, non? Que se sentira partícipe do proxecto, non éramos nosa directiva e eles os remeros, como a relación empresario-obrero, non, era unha relación, todos somos, eu fago unha parte e vos facedes outro traballo, pero todos temos que pelear por o mismo, por subir isto, por estar contentos con o que facemos, as decisións se toman cos remeros, o sea, non hai decisións de directiva e todo eso, o sea, todo o que se fai se consulta con eles, e eles saben todo. Os remeros que temos, os remeros da casa, nós non temos fichajes, non temos xente de outros clubes, mantémonos ca xente da casa, ca categoría base, cos chavales que van subindo de categoría, e podemos traer un reforzo de un club aquí do lado, pero realmente somos todos da casa. Creo que o club lle debe dar a oportunidade aos chavales que están no pueblo, e hai talentos, desde logo que hai chavales con talento, que pasa que, bueno, si non se buscan, si non se traballan, si non hai nadie que lles dé unha oportunidade, nunca van a ter. Entonces, eu creo que o deber dun club é primeiro intentar sacar de chavales da casa e fomentalo, pues, pelear uns anos terás millores, outros anos peores, pero sí que hai que ter as portas abertas para que a xente se inicie no remo ou se inicie en outro deporte calquera e que se ten talento e se ten capacidade e se ten interés, pues que siga adiante. Leti, leva para el paso el cadastro. Aí. Eso. Por menos chavales que pasen por o club, que sintan que, coño, co esforzo de un podese conseguir cousas. Ese é un mensaje importante para a vida de un mismo, non? Dicir, que o problema está, os límites están en un mismo. Os límites posto, normalmente poñémolos nos mismos. O sea, onde podes chegar non sabes. Ponte no camiño, e ponte a andar, e ponte a probar. Poñemos un par de refuerzos, empezamos a entrar un pouco máis, e a partir de aí foi cando realmente hasta ahora, non? Cando estamos nun nivel bastante alto, un nivel bo. No verán temos todos os fins de semana regatas. Nos neste momento estamos nunha liga nacional na CT na que competimos dous botes galegos, como son Cabo de Cruz e nós, que somos mecos, e o resto pois son do País Vasco e de Cantabria. O club cambiou a súa propia mentalidade, porque claro, cando te enfrentas aos máis duros, os outros non son tan duros, entendes? Entonces, sí. Claro, estar con Orio, que eran mitos, que nunca nos imaginamos chegar a isto. O sea, cando planteamos isto do club, van de collernos e facer este proxecto e tal, era, bueno, a ver que sale e tal, pero é que foi increíble, o sea, decir, o cambio en mentalidade e a confianza que colle un mismo cando te enfrentas aos demais e ves que eres tan bo como eles, e podes ser tan bo como eles. Noso primer ano da Liga ACT, quedamos subcampións da Liga, que parece que é moi fácil dicilo, quedamos subcampión da Liga e ganamos 2 bandeiras. Sí, ganamos unha bandeira, aquel día fomos campións do mundo, entre comillas, non? Dentro da traíña somos 13, non? Entón, cada bancada leva 2, un por babor, outro por estribor, menos na proa que vai un solo. Cada equipo ten as súas técnicas de remada, cada equipo rema diferente, e a partir de aí faise unha base, non? Dependendo como tines o barco, se queres ter un pouco máis emproado, un pouco máis empupado, eso depende ao gusto do entrenador. Se o entrenador lle gusta remar unha maneira, pois que hai máis posicións. Nos este ano, pois realmente xente máis pesada, así como a min, pois estaba remando na mitad do barco, para que estabilizar un pouquiño máis, xente máis lixeira na proa, e pois que hai xente máis ágil, a xente máis
máis fuerte, máis pequena, pois témola na popa, non? Para marcar o ritmo. Ben, a trainera nosa vai ao milímetro, en todos. Moves un 2 centímetros unha bancada, e xa a trainera en terra de popa, en terra de proa, vai moi. Anda que parece que son distancias largas, é un deporte bastante bruto, e moi milimétrico. Ter unha boa, digamos, calibración da embarcación. Calibración non me refiero tanto na nivelación da embarcación que o barco navegue, o sea, que ti teñas no punto óptimo de navegabilidade o barco, non? Que vaya no rendimento óptimo e logo os remos. O remo é un elemento moi importante por remeiro, moi importante, tanto no peso como na carga da pala, como nas palancas, o sea, ten que ser capaz de movelo ao máximo nivel, aplicando ao máximo no tempo ese determinado. É o básico, aprender a meter a pala na agua, sacar as mans, traballar o abdominal, que vai vindo un pouquinho a idea do que é o remo. Tens que generar vatios e tens que conseguir que o remero pues, genere a máxima potencia posible durante ese tempo determinado. 20 minutos que tens que ir aí 100%, tanto físicamente como mentalmente. Bueno, as regatas son sempre, casi sempre, a 4 largos con 3 viradas, ¿no? Normalmente 4 calles. Unha regata, agora que si me acordo tal, ia pensando nunha tía, en serio, digo en serio. Non era unha regata da CT, era unha regata, un contrarreloxo así de inverno, para prepararnos. Pensando nunha tía, pero despois agora non, agora no resto, pois, vas atento á regata, como vamos, a que vamos ir comendo, estamos nos quedando, cousas, e vas atendendo o patrón, o que che pide e tal. O patrón ten un papel moi importante, ¿no? Ten que animar a todo o equipo, el conduce a trainera, ¿no? Non somos como o motor, el é o que leva o mando. E conduce, ten que virar, pero aparte deso é o apoio, ¿no? Que che dá, son 20 minutos en que ti estás sufrindo, ¿no? Dando moita forza, e o mellor a veces o cerebro desconecta un pouco, ¿no? Vas aí como un cazurro, entón el é o que te ten que meter sempre dentro e que sepas onde estás, como vas, orientarte na regata. Ti tampouco estás vendo, ti remas, pero o desplazamento é hacia atrás. Aí! Vai a volta de mans, queda máis atrás! Hai regatas que son en mar calma, poden ser dentro da ría ou nun río, entón, bueno, pois, remase normal, intenta sacar bo ritmo e rendir ben. Daslle e o barco pode ir mellor ou peor, pero vai. Pero en mar, como non andes fino técnicamente, o barco non vai de calquer forma. Tens que aplicarte ben, o sea, tens que estar máis pendiente de todo. Cando remas con moito máis regatas importantes, formaste como remero. É máis espectacular porque pode haber máis adelantamientos e cousas así. O sea, atravesadas, por exemplo, os patróns como non anden finos de atravesar, podes perder moitos segundos, como tamén podes gañalos. Un largo soe ser en contra, no, do mar, e outro a favor. En contra sempre podes non dar tanta forza tan rápido, senón ir remando ben, tranquilo, largo, e que non entre moita agua no bote. Para que o barco, chamámoslle nós co barco, canto máis direitiño vai na agua, mellor, que non faga estes golpes. Así que parece un arroar, non? Cando vai así o barco non anda. Cando viras e vais a favor da ola, pois igual, é distinto porque é un pouco surfear a ola, intentas pois aproveitar, non? Cando a ola che leva é como facer surf, entón tendes que meter peso a proa para que o bote navegue. Como colles unha ola, tío entrenando, tío collido olas, a mellor estar 30 paladas enriba dunha ola, a mellor casi un minuto enriba dunha ola, na trainera, O ideal sería ter unha zona para remar con calma, prácticamente sen vento, e pois ter outra zona para salir a remar a mar, non? Como ten Orio, Zumaia. En Galicia é moito mar aberto, pero, o sea, facer toda a logística para ir a entrenar a mar aberto é moi complicado. Nós temos que adaptarnos ao mar que há, se un día hai calma, hai días que hai que modificar un treino, se un día hai moito vento, hai que cambiar, tens que adaptar ás condicións meteorolóxicas.
La última... No momento que se presentou o proxecto da ACT, Mecos foi un dos clubes propulsores en Galicia de que creíamos que era unha cousa que había que aproveitar. Por qué? Porque iba a darse máis realce ao remo, o remo estaba estancado, por desgracia sigue bastante remo estancado. Entonces nos apoyamos desde o principio esa iniciativa. Sabíamos que o salto iba a ser enorme, unha xa no tema de presupuesto, no tema económico, e en outra, pois que tiñes que montar un sistema diferente a Galicia. En Galicia hai unha regata o sábado, vas á regata, estás na casa, quer dicir, o sitio de desplazamiento máis largo é un par de horas. Aquí éramos conscientes de que hai que salir os viernes, que había que salir os viernes para remar o sábado e regresalo o domingo sobre as 12 da mañá. Cada club fai unha regata. E paga, subvenciona, organiza e subvenciona o club. A calidad do remo subeu en cantidad, é unha liga privada, pero eso dou pé tamén a que en Galicia se fixera outra liga privada, a Liga Noroeste, en Cantabria xa existía, pero volveuse a fortalecer a liga privada, porque é a única forma de que o remo suba. Isto a raíz de que? Pois a raíz de que a propia Federación Española, en cómputo general, pois está arcaica, digo así, quero dicir, non ten ningún interés polo remo de banco fixo, está estancado. Un club non se pode conformar con quedarse na casa. O club, podendo ser, ten que intentar luchar por o máximo nivel. E onde está o máximo nivel? Pois en esa Liga ACT. Temos o nivel deportivo para estar e non sabemos, vamos a probar. O diñeiro non lo fan a facilitar? Sí. Bueno, pois adiante, non temos nada que perder. Se non sale mal, volvemos para casa e punto. Eu ahora mismo, se non remar na ACT, igual se deixa de remar, porque a ACT é onde está todo o nivel nestes momentos. Eso require, pois, entrenar moitos días a semana, casi 11 meses ao ano. Nós temos un compromiso de que temos que ter remeros, que só podemos ter 20, pero ten que estar activos todas as regatas que están inscritas. Non pode dicir, hoxe non vou porque chove. Non. E a diferencia esa básica que hai dos presupostos, no? Dos clubs, do nivel de competición, porque ti compites con xente, é como se no fútbol pois competiran os de terceira división cos de primeira, por un exemplo, no? Porque ti estás buscando a vida para poder entrenar, ter un hueco, tes que madrugar igual e traballar, no noso equipo pois hai de todo, no? Albañiles, carpinteiros, cada un traballa do que pode. E chegas aquí e ves xente que só fai isto, que durmen 10 horas ao día e adestran tal. Entón é moi complicado estar ao nivel deles. O sea, eu como entrenador non podo plantearme unha planificación de entrenos como a mí me gustaría, posto que a xente traballa 8 horas. Que non podes plantear máis de 3 horas de entrenamiento, non? Porque senón xa non habría vida. Os chavales xa non tenían salindo a traballar, entrenar e dormir. Ainda así teñen pouco, non? Entonces, bueno, se apretas máis, tal vez rompas, non? Rompas a corda. Por exemplo, a mí, eu xa te digo, o meu traballo é batea, temos máis ou menos un horario, ou intentamos facer un horario para que nos deixe entrenar, viaxar, en fin, o traballo que nos permita facer isto. Se temos problemas en canto tamén para vir as regatas, nós temos que sair o venres, entón tes que pedir o día no traballo, é complicado. Hai traballos que sí, que apoian o remo e, bueno, deixante vir, outros non. Temos aquí dous fins de semana aquí, despois temos que ir todo o resto, todo, sabes, para fora. E ademais, os 2 fins de semana son o principio, o sea que non temos intervalos de descanso. Temos que andar esas 16 horas todos os fins de semana en furgonetas, eso desgasta, queiras non queiras. Ademais, non podes planificar un entrenamento igual. O miércoles pois xa deixamos de entrenar, jueves descansamos, viernes de viaxe e tal. Vamos que, por un lado, é un trastoque nos planes de entrenamento, e por outro lado, pois é un gasto moito maior. Hai que xuntar un gransiño dun lado, outro do outro, para facer un monte máis grande. Entón, agora os desplazamentos moito e o desgaste físico pois tamén é moi grande, entón os premios pois repártense aos remeiros para darlle un incentivo e que non se sintan inferiores aos demais equipos que hai aquí na ACT, porque hai clubes que lle dan aos remeiros danlle 1.000 euros ao mes, entón nós non podemos ter eso. Teñen moito mérito que veñen todos os fines de semana acá, é unha paliza moi grande. Eles imagínome que estarán cobrando só os premios, e iso é un mérito grande, porque se están esforzando a vir a CT, que é unha paliza para eles. O mérito teñeno. Eu non sei se estaría disposto a vir todos os fines de semana de Galicia aquí. O remo en Galicia de banco fixo, pois económicamente está bastante limitado,
pois en consecuencia pois remeiros de calidade que poderían estar aquí pois potenciando as traíñas de aquí, pois marchan a outras comunidades con outros obxectivos, con outras ambicións. Ese é un poquinho o problema de hoxe en día dos clubes en Galicia, de Banco Fixo. O problema é que nós non andamos máis, eu penso, xa no este ano, xa no pasado e tal, porque dun ano para outro, pois vanse moitos remeiros, sabes? Costanos moito manter o bloque dun ano para outro. O ano pasado foronse nos 9 remeiros, este ano non sei se nos foron 5 ou 6, é moi difícil para ter unha traíña cara ao ano seguinte, pois un poquinho máis competitiva. Estuve 8 anos aí e estuve 2 ACTs con eles. Moito mérito, pero é o que hai. Se queres embarcarte e estar cos millores, ten que ser así. Tamén en Cantabria, pois hai clubs, casi todos os tripulantes cobran, non? Un salario ao mes, entón nese aspecto estamos discriminados en canto que competimos con eles, no mismo nivel, estamos igual, sen embargo eles pois cobran por eso e nos temos que traballar cada un do que pode. Estuve en Meira, depois de remar ali en Meira, chamaronme de Pedreña e fixerme unha boa proposta tanto de traballo como económica e decidín vir para Pedreña. Como vedes aquí un remero que destaca, pois enseguida veñen os dalá que teñen cartos e paganlle e a verdad que é imposible negarse casi a unha oferta boa deles, non? Decidín ou cambiar de aires ou, senón, pois deixalo todo. Estaba no plan de deixalo todo. De feito, xa tiña asumido que deixaba o remo. E nada, despois apareceume unha oferta por mediación do adestrador que está aquí, que remou comigo a Mecos e quería contar comigo. Pareceume un proxecto ilusionante. E nada, embarquime. Clubs vascos, clubs cántabros, pois arrían chatata en riba da mesa e vas detrás. Eso é o que pasa aquí. No noso club, pois pasou varias veces. Un problema de Mecos pois está sendo que casi ano a ano pois ten que estar formando un equipo novo. Non novo 100%, pero si empezar desde moi abaixo con xente que se vai e outra xente que volve, pois é un traballo arduo, é un traballo difícil, é un traballo pois que está enfocado a largo plazo, pero o problema é que o largo plazo nunca chega. Por exemplo, nós este ano temos medio treinera nova, non somos capaces de facer un bloque de 2 ou 3 anos, como teñen algúns clubs. Nós collemos o que nos ven, eles collen o que queren, eles fichan a quen queren, nos fichamos pois o que ven pola porta, entendes? Esa é a diferencia que hai. Porque non hai ningún club desos que están arriba, desos 5 que están arriba, que ande solo ca xente da casa. Eu penso que o ideal, tal como se está poñendo o remoxe, é poder conxugar pois, o que é unha boa canteira, ter o que é a columna vertebral do equipo da canteira, ter 3-4 tíos cunha calidad superior aos que tes ti na casa, pois para darlles os segundos que nos faltan pois, para estar na tanda boa ou estar entre os mellores, pero os mellores de España. Nós temos 3 cambios este ano, non sei se saberás. 3 cambios para a CT é moi pouco, pero se non temos lesión, temos 2 lesionados que xa non empezaron, é así. E aí sí está o choque. Competir de igual por igual con outras traíñas de nivel, pois necesitas un salto cualitativo un pouco, pois tanto cualitativo como cuantitativo no plano económico, en apoio aos clubs por parte das institucións, pois é o que nos falta un pouquiño, non? Eu non quero obrigar a nadie que me teña que dar diñeiro. O sea, eu min gustaríame que eles lle sacaran rendimento tamén, o sea, de alguna forma que houbera un retorno, non? Porque ao final na vida é así, non? Que tuveran un retorno e poder enseñarles como ese retorno, porque eu non o vexo tampouco. Desde que está isto, parece que non, pero os medios de comunicación, tanto audiovisuales como de radio, como a prensa escrita, está acudindo cada vez máis en masa a todo este tipo. Eso é positivo para o remo. Non sei, a veces tamén che gustaría que alguén viñera e che dixera, oye, tirar para diante que aquí vamos a ter resposta, non? Eso é o que boto de menos agora, non? O sea, ver, dicir que alguén, así, ainda que fora indirectamente, dixera, oye, tirade, que por esto, ou por diñeiro, ou por apoio non vai ser.
competir aquí na CT, particularmente no País Vasco, en Cantabria, é moi bonito porque a xente, vas a unha regata, está chea de xente, non? Hai un montón de público e o mellor non faz unha moi boa regata, sen embargo, entras polo muelle e todo o mundo te aplaude, non? E se reconoce o mérito que ten. Sen embargo, en Galicia non é tanto así, o sea, é un deporte máis descoñecido, non hai tanta afición, nin se valora tanto o remeiro, non? Aquí están todo o día falando de remo, vas a un bar a tomar un café, pregúntanche como anda o equipo, danche ánimos ou métenche presión que hai que ganar, ou... sempre é distinto. Ali, home, en pueblo supoño que como Moaña ou como Grove, pois sí se vive, pero non é tanto como aquí. Valoranche máis o traballo, non? Ali vas remar e dinche, o teu boso sí que ten mérito, a mellor quedamos décimos, quedamos octavos. Chegas aquí e quedas octavo e dinche, onde ides? Eso dá un poquinho de pena porque a xente do pobo, non? Dicirche eso, pois tamén un poquinho a veces doe. Pero bueno, aquelo é parte de 4.000 personas, e che digo, 4.000 personas aplaudíndote, inda que quedes último, para min eso é o máis bonito de todo. Para min no País Vasco levannos anos de ventaxa, sempre nos levaron, non? Queren moito máis os deportes deles autóctonos, non só o remo, a moitos demais deportes. E viven o máis, teñen moito máis apoio de infraestructuras, de empresas e de todo. O goberno vasco empezou con este tipo de iniciativa de intentar formar unha liga para que lle dera un carácter máis esporte e onde a xuventud se reflejase no que vía na televisión e participara, e onde o remero en sí se sentira valorado. Que eles teñen outra maneira de vivilo, o deles teñen moito seguimento, moita afición, é un deporte de moita historia, de moitas raíces, e ali todo o mundo vive. O remeiro é alguén casi idolatrado, non? Podíamos dicir. Claro, remaron pais, remaron fillos, remaron abuelos, remaron bisabuelos, entón me cago en 10, que eso xa está, xa forma parte do propia idiosincrasia do pueblo, non? Aquí aínda non. Eu sei que eso, se insistes, e se és terco e és perseverante, como todo, pois eso vais a conseguir. Nós fomos moito atrás sempre en ese aspecto. E agora estamos atrás, pero xa falamos algo con eles. Xa vamos que xa non nos ganan todos. Antes ganámonos todos. Antes viña un vasco aquí e todo o que un ser vasco xa ganaba. Agora xa non nos ganan todos. Ganan os punteros. Os outros xa lle facemos algo de sombra. Todo remero que lle gusta o remo aspira a remar na regata importante, na Olimpiada do Remo, como lle chama, que é a Concha. Na Concha, para poderes participar, tes que dar primeiro galego. Somos la tripulación que ganamos este año la Liga Noreste de Traineras y por lo tanto tenemos acceso a la clasificatoria de la Concha, que es donde estamos ahora. Y bueno, sabemos que es una regata muy difícil, pero la ilusión puede con todo y vamos a intentar dar la sorpresa. O que ten esta regata, tal como se pode ver aquí dentro da bahía, ten unha primeira parte que é mar en calma, seguido aquí a punta normalmente hai os contrastes das olas, porque entra o mar e hai o contraste das olas, e despois máis afora hai o mar que é mar de fondo, non? Entonces aquí é unha regata especial porque os remeros e patrón tense que desenvolver en 3 tipos de mar diferentes. A regata da Concha é a segunda retransmisión deportiva máis vista en Euskadi. A Concha, penso que é un mundo aparte, eso é impresionante. Para máis para un chaval, o ano pasado tiña para un chaval de 19 anos. É o primeiro ano na traíña, non sabe o que vai pasar, é unha regata distinta, non? É dous largos, non sei, é unha regata de xente, bueno, xente a patadas. Unha rampa e ten a un lado e máis ao outro. E
A mellor hai 1000 personas en este lado, 1000 no outro, tipo lo medio, xente no medio a aplaudirche. Hubo incluso casos de remeros perder o posto de traballo. Están remando ainda aquí. Hubo remeros que perderon o posto de traballo por irse a remar a Concha. Pero estar ali, mira, a mí cando remaban el ano pasado, baixaba os nosos remos ali e todo, pel de galiña, non? É unha pasada, é verdade, eso xa verás. Realmente é unha pasada. Clasifiques donde clasifiques, sempre te aplaudo, sabes? É un... xa veredes. O deporte do remo ten unha cousa, que ou gustache ou non che gusta. Non tes unha cousa intermedia. Non é dicir, vou a medias, non che dá para eso. Tens que ir, ou vas a tope ou non vas. O equipo ten que ser unha piña, somos todos como unha familia, todos moi unidos. Dependes, ti non estás no mar e dependes do que tes ao lado tamén. Se o que estes ao lado non rema ti por moita forza que fagas, non vas a ningún lado. Entón, todos somos moi importantes, cada un no equipo é a hostia para ti. Se isto non che tira, se non estás motivado para competir, para entrenar, para estar todos os días, para ser constante, pois non estás. O que está, pois, máis ou menos xa sabe o que hai, non? Son 7, 8 meses entrenando como bestias, e julio, agosto e septiembre a competir e a viajar. 7 meses, 8 meses entrenando como verdaderos animales. 6 días a la semana... Increíble. Esto... A mí me dicen que soy masoca, pues a lo mejor soy un pouco masoca. É un deporte moi sacrificado, é un deporte romántico tamén podíamos decir, porque ten pouco seguimento, non hai diñeiro, non cobramos como se fóramos jugadores de fútbol, sen embargo adestramos casi máis que eles, todos os días, en condicións a veces malas, a veces chove, a veces fai frío. Moi duro, moi duro. Moitas veces danche ganas de quedarte na casa. Un domingo á mañán, un chaval de 20 anos, cando todos están de festa, pois eu levántome ás 9 da mañán para ir a entrenar, entendes? Eso é a chover, que é peor de todo. Onde vas a chover? Pois eu realmente renunciar non renuncia a nada, porque eu fago o que me gusta realmente. Se o día que non este a gusto no remo, pois deixarei, Pero que sí, a xente, os chavales, renuncias ao que é salir os fins de semana, poder salir unha festa, pois salir un día hasta as 3 da mañán, pois realmente non se pode facer. Xente aquí no Grove, pois hai afición, pero xente que queira remar hai moi pouca, penso eu. Xente que queira remar de verdade. Despois xente que vai un día tras outro, pois bum, ali a entrenar un pouco, pois hai a patadas. Pero xente que estea aí 10 meses adestrando, día a día, pois eso hai moi pouca xente. Que sentido ten un club? Se non é buscar a máxima lucha, buscar o máximo nivel posible, buscar a exigencia dos límites do individuo. O sea, un club non é para pasear, nin para facer pachanga, nin para facer deporte para todos. Un club é para conseguir rendimento deportivo, para luchar e que o individuo que está dentro do club buscar os límites del. O sea, é unha enseñanza tamén. E é unha enseñanza para a vida, é dicir, bueno, estou en un club e me vou someter a un entrenamiento a ver a onde son capaz de chegar. Eu son autónomo, sajo ás 3 da tarde de traballar. Este ano complicouseme un pouco porque tuve un crío
Salgo de traballar, teño que dar de merendar, e me veño para aquí. Ás 6 da tarde, a eso das 6 da tarde, 6 e media, salo, veño, chego aquí, entreno, máis ou menos chego ás 12 da noite á casa, a muller berrame un pouco, hai que madrugar, ao día seguinte traballar outra vez, máis ou menos eso todos os días, así. Na casa tamén, claro, son moitas horas que botas fora e tampouco che aporta nada. Se fora un deporte en que cobras ou algo, pois igual estaban máis contentos, non? Pero así, e inverno sobre todo vas a estar e ven tua nai, ve que hai mal tempo, non? E hai temporal e sempre che di onde vas con este tempo e tal, non? E non comprenden, moitos non comprenden, non? Pero bueno, non, si é algo que tes que remar e tes que estar ali co equipo é algo especial, entendes? Non é... A satisfacción é propia, non? La pregunta siempre de la gente siempre es, ¿y cuánto cobras? Y yo le digo, yo no cobro nada. Bueno, ahora ya estoy cansado ya de decir que no cobro nada y le estoy diciendo que estoy cobrando un pastón. Pues estoy ya hasta el gorro de decirle que no cobro nada y que no me cree, venga, que no cobras, que no cobras. Vas a ir al Grove, llegar a las 12 de la noche y no cobras. Pues ya me aburrí decirle que no cobraba y yo le digo, pues sí, estoy cobrando un pastón increíble y tal. A xente ten que comprender que estamos remando contra os mellores. Nós ahora mismo somos unha das 12 mellores traíñas que hai. Estamos na mellor liga, non liga máis xustada, ten que comprender que non todo van ser rosas. E máis competindo contra equipos que teñen presupuestos de 80 millóns, 90 millóns, que esos mecos en 25 anos de historia que ten non ven na súa vida eso. E eses clubs nun ano teñen. É eso, que paciencia que todo chegará. Yo la verdad es que la familia la valoro mucho, ¿sabes? O sea, el remo lo quiero y lo amo, pero hay cosas en la vida que al final tienes que valorar más que el remo, ¿sabes? Y como no te da de comer, pues tienes que valorar y tienes que escoger. A veces es escoger, ¿no? Porque todo no puede ser. Claro. Son muchas horas que se dedican a esto y como dijo él, son 11 meses. Y ahora ya ves, fin de semana que te vas un viernes y tal, y también una pareja y decirle durante todo el verano, no podemos ir un fin de semana a ningún lado. Fiestas en todas partes, que es fiesta aquí. Es muy difícil, ¿no? No poder salir, tomar algo, para relacionarte es muy difícil. Todo o sacrificio ese para min tiene unha recompensa despois, que son ir ás regatas e todo o que levo das regatas, a xente, todo, moita ilusión. Se non tes ilusión neste deporte, penso que non tes nada. Eu, por min, como remero, porque me gusta o remo e quero o remo, eu deseo que aquí vaya ben, porque desto depende que a CT vaya ben e todo vaya ben. Porque senón, de que sirva a CT si cando vais a ningún galego quere subir? Hai que intentar que aquí se colla un bo nivel, que aquí estes clubs animen a subir, que aquí axude máis a Xunta, non? Como axuda en Cantabria, como axuda no País Vasco, con subvencións e os gastos dos desplazamientos, dos viaxes da CT, e máis ou menos para que os clubs poidan salir adiante e subir. E haise que dar conta de que o remo galego somos os clubs. Somos os que levamos o remo adiante. Somos os que nombramos a federación. Somos os que facemos as regatas. Somos os que entrenamos aos deportistas. Somos os que nos buscamos os entrenadores. Somos nós, o remo somos nós. E non tiñamos por que ter medo de nada. Para nós, Andes Orio, Pedreña, Hondarribi, Pasajas eran os nosos ídolos, non? E velos na televisión, dicir, algún día remarei con eles, pois sería unha miña ilusión, non? Pero a verdade é que despois de ese salto, ilusionamos moitísimo, a verdade é que salimos bastante ben as regatas, as primeiras, e a partir de aí, pois, empezamos a cambiar o entrenamento, un poquinho máis intenso o entreno, entrenamos máis horas, máis días,
É verdad que a partir de aí, pois, foi toda ilusión. É verdad que somos a mesma xente de sempre, e con ganas e traballo, pois, consigues isto. Nós teríamos que vender o remo. Desde Galicia teríamos que vender o remo moito mellor. Eu penso que a federación aí, penso non, o digo rotundamente, que é ineficaz a todos os efectos, pero non agora, desde hai un tempo moi atrás. Entón o remo existe porque nós, os clubs, lle poñemos o que temos que poñer e tiramos para aí. Temos unha oportunidade de ter algo bo, e temos a base para ter algo bo, e ao mellor se nos escapa, non? E ao mellor se nos escapa. É que aquí se non nos involucramos todas as partes interesadas en que isto siga para diante, vai ser moi difícil mantelo. Temos unha capacidade de compra impresionante, pero non temos capacidade de venta. O sea, non tamén é bo, porque que ten de malo? Non ten de malo. O aire libre, luchando contra o mar, un grupo de xente impresionante, con saltos, con igualdad, ben televisado e ben feito, ten valor de estético, moi plástico. Para min é un deporte moi bonito. A verdade é que este é un deporte que engancha moitísimo. Eu a miña vida estou vinculado co mar, meu pai foi mariñeiro, sempre estuve vinculado ao mar. E os deportes náuticos sempre me gustaron. E que metime no remo, o remo é un deporte que engancha moito. A verdade é que ao principio, cando empezas, cando és máis chaval, pois cánsame moito, daime os brazos, sangrame as mans, sangrame todo. A verdade é que é un deporte moi duro, pero despois, se que pasan os anos, pois vas tratando a él, e pois é un momento que, como se fora unha droga, non? Os días que non entrenas, pois, diste, que fago hoxe? Que tiño que facer? Non vas a entrenar como se te faltara algo, non? É cosa da túa vida. Isto engancha. Eu me metí no remo de casualidade, con 14 anos, levo casi 20 remando, por a miña cabeza de momento non pasa de deixalo. Eu non sei o que ten, pero ten salsa, eu que sei, a competición, non sei. É unha recompensa propia, personal, de que ti, cando logras competir, non? Enfrentarte pois a outros e co teu equipo, logras facer pois o que levas estando tanto tempo para rendir dunha maneira, non? E para competir. E cando acadas algún bo resultado, pois a recompensa é personal e nada máis. Sinto que tamén temos que luchar por ser número 1 e por facer algo bo algunha vez, non? E non sempre ser segundos ou terceiros ou ser segundos, creo que fai falta eso, a mentalidade, non? De mentalidade de ser vos en algo. Apostamos polo remo, así en definitiva, apostamos polo remo. E o remo pensamos que tiña que evolucionar, entonces metémonos en isto, costoso, con moitos sacrificios, e che digo, foi unha cousa tal, pero que a satisfacción por haber logrado eso, nadie non la vai a sacar. Non se defende o noso, non? Parece que vale máis o de fora que o propio, non? De que non... A nosa cultura, pois, parece que non está valorada realmente, non hai un impulso decidido, non? Dicir, bueno, isto é noso, vámoslo a defender e vámoslo a potenciar. Non hai máis, o sea, que non é tampouco ningún secreto. É como calquera outra cousa. E a nivel deportivo, pois, é o único que queda. Porque non hai outro deporte popular, o sea, habría bolos do monte, que sea un xogo, ou que sea, que non hai deporte autóctono, deporte non é autóctono, que é deporte tradicional, que non é só daqui, pero non, é da Corrisa Cantábrica, pero é o único que queda. Digamos que é o noso deporte, non? O noso deporte natural.